Hola, rapaces, que tal? Xa estades en Fornelos? Boas, pois sí, chegamos agora. Que ben. A mí non me cadrou moito oír a roda, pero o meu pai tiña un disco que puñía continuamente. Así que, Ou un cassette daquel. Correcto, era cassette de cinta. Bof, xa onde vai. E a verdad, pois non conozco moito as pezas da roda. Pero seguro que cantaches algunha vez o Miudiño. Ah, sí? Ou non? Ostras, un clásico. Home, o Pousa Pousa. Tamén, o Gato. Bueno, moitas máis. A cantiga de Betanzos, arroz con chícharos, patacas novas, sabédela. Porque, bueno, a roda, como sabedes, ten un repertorio pois, xa de moitos anos e de cantigas de sempre, non? Cantigas que son popularizadas de xeito pois, masivo, é dicir, son cantigas que forman un poquinho parte do noso patrimonio, como dicimos sempre, non? Claro, tremendamente. Que non cantou o Miudiño. Totalmente. Que son conocidas. Porque cantos anos fai que existe a roda? A lenda di que no 76, 77 naceu. Entón, bueno, pois vai facer 50 anos xa en pouquiño, que son moitos anos, para un grupo. A verdade que sí. E ti cantos anos levas na roda? Porque ti és un pouquiño máis Eu novo. son da segunda xeración, eu levo 34 anos. Tamén Non son poucos, non son pouco. Bueno, pois moi ledo de herdar este compromiso coa terra, coa lingua, coa nosa música, que no meu caso, pois, bueno, herdeino do meu pai, que todo o mundo coñeceu, a Fito, verdad, o das barbas. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. E come cosa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E come cosa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E pousa, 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 e non me toque naquela cousa. E pousa, pouseciña, e non me toque naquela cousiña. A roda leva cantando cancións populares que moitas veces non se sabe quen as compuxo, nin non, moitas veces nos preguntan quen fixo Pousa Pousa. Bueno, estaba aí, é o que falamos da oralidade, non? Un canta outro e tal, pois ao final chegalle alguén, e se alguén, por circunstancias do destino, gravou non un disco, porque a roda foi así unha cousa que ninguén esperaba, e gravaron un disco, eles cantaban na taberna e gravaron así o disco sen contalo. Sempre meditalo, sí, sempre meditación. Claro, porque nun inicio ao mellor non esperaban que tivera o alcance que tivo. Sí, é que eles eran uns compañeiros que cantaban na taberna, cando se cantaba na taberna. O bonito tamén era que estaba o mariñeiro, co estudiante de Dereito, porque era así ao principio. Había xente de mundos moi diversos, pero ao final, que os unía? A canción, a música, non? A taberna e o viño. E así naceu a roda, dun produtor que chegou un día ali, escoitounos, e claro, era unha maravilla iso, nos anos 70, escoitar esas voces, e dixo, bueno, aquí isto vais, e foi o disco máis vendido, non sei se o máis, pero un dos discos, o primeiro dos máis vendidos da música galega.